O BNG insiste na necesidade de recuperar a memoria democrática en Vilagarcía. Esta mañá os nacionalistas levaron a cabo unha acción reivindicativa na cruz falanxista da Igrexa de Santa Eulalia, un dos símbolos da ditadura que aínda quedan na cidade. Reivindicamos e pedimos unha vez máis que se retiren toda a simboloxía fascista das rúas e das fachadas dos edificios. No bloque culpan o goberno local de que este símbolo franquista aínda siga en pé. Lembran que dende 2004 hai un acordo no que a Igrexa dá o seu visto bo para a súa retirada. O goberno municipal ten a súa responsabilidade. Ti como primeira instancia tes o deber de retomar a normalidade democrática do teu concello, ben sexa das rúas ou ben sexa das fachadas. Se é competencia legalmente ou non, xa llo dirán, pero a responsabilidade en primeira instancia é do goberno municipal, e eu creo que os gobernos municipais claro que poden facer moito, non? Indican que máis alá desta cruz en Vilagarcía aínda quedan outros elementos falanxistas que tamén hai que eliminar, incluídos varios nomes de rúas. Levamos tamén facendo moitos actos reivindicativos a ese respecto. Recordemos que, se mal non recordo, hai un ano polo 25 de novembro pedíamos a retirada de General Yagüe, poñer un nome de muller, porque outra das cuestións que levamos traballando anos e que dentro do Concello se deixaron partidas no seu día que quedaron esquecidas. Hai unha comisión que hai xa prácticamente 2 anos, se mal non recordo, que non se convoca. O BNG levará unha iniciativa ao vindeiro pleno e tamén vai contactar cos distintos colectivos sociais e culturais da cidade co obxectivo de recoller apoios individuais ou de colectivos a prol da retirada dos vestixios do franquismo.